Ola, eu son Claudia Main García e neste vídeo vou falar deste libro chamado Un animal chamado Néboa. Este libro de Ledicia Costas conta con 6 relatos distintos, pero relacionados entre sí polo mesmo tema, a Segunda Guerra Mundial. Estes relatos dan un punto de vista distinto en cada un deles de como se viviu esta guerra en diferentes persoas. No primer relato conta como se sentía a fame e a presión a que estaban sometidos na guerra, especialmente en Leningrado, que foi unha cidade que aínda por encima estaba sen comunicacións, ou sexa, sen ningún tipo de abastecemento. E vese moi ben reflexado a nivel extremo ao que pasaban a fame. No segundo relato conta e ponte na pel dun capitán de barco de guerra do USS Indianapolis e tamén conta un pouco a historia deste barco e por que foi tan coñecido. No seguinte relato conta como os sobreviventes dunhas bombas atómicas se sentiron e como viviron despois de vivir este extraño suceso. No seguinte relato conta como se torturaba a xente poñéndote o exemplo de 2 homes os que se torturaron durante semanas e meses dunha forma atroz. No quinto relato tamén conta como se vivía nos campos de concentración nazis, pero non só eso, como se vivía nos campos de concentración nazis sendo unha prostituta. E por último, no último relato, conta como se xulgou aos dirixentes nazis ao final da guerra e como se sentiron eles persoalmente. Isto é máis ou menos un resumo dos relatos que ten este libro, todos protagonizados por persoas que sufriron esta guerra, unha guerra que matou a miles de millóns de persoas. Ledicia Costas, a escritora deste libro, de feito dixo que todos os relatos son certos e verídicos e estas historias foron vividas por persoas reais. Isto de algunha maneira cambia a forma de ver o libro, de lelo, xa que fai que che impacte moitísimo máis. Persoalmente, este tipo de libros históricos a min son os meus favoritos, non só polo que é a historia, senón tamén polo que che ensina e aprendes con estes libros. Recomendo moito este libro, sobre todo se che gusta a historia, e penso que é un libro fantástico e que está moi ben escrito porque atrápate e fai que queras ler máis.